As denuncias presentadas en Boiro, Culleredo, Oleiros e mesmo na localidade murciana de Lorca permitiron á Unidade de Ciberdelincuencia da Comandancia da Garda Civil da Coruña deter a tres veciños deste municipio como presuntos autores de varios delitos de estafa. Todas as vítimas contactaron cos presuntos estafadores a través dun coñecido portal web de alugueiro e compra de vivendas. Utilizando contratos a nome de terceiras persoas, os supostos arrendadores solicitaban o ingreso de diversas cantidades en concepto de fianza e primeiro mes de alugueiro para reservar o piso. Sen embargo, unha vez realizada a transacción económica, suspendían toda a comunicación cos afectados. No transcurso da investigación, a Garda Civil constatou a existencia dun grupo organizado de persoas que suplantaran a identidade de antigos compañeros de traballo para realizar compras de teléfonos, material informático e dar de alta múltiples liñas telefónicas que utilizaban para a comisión das estafas. Procederon entón á detención dun home e dúas mulleres con antecedentes policiais por feitos similares. Imputan sellos delitos de estafa continuada, falsidade documental e pertenza a grupo criminal.